as políticas de xestión do persoal do Grupo de Goberno local e procura de acordos que impulsen a negociación do Comité de Empresa ao Concello de Arteixo. Sí, unha cuestión previa, que non houve ningún tipo de comunicación nin reunión para falar de como se vai a celebrar o pleno, como vamos a organizalo. Si pediría unha cousa, é un tema eu creo que é importante nun pleno que ten só un punto, e pediría eso, que se deixara explicar aos grupos que convocamos o pleno a motivación e os acordos que propoñemos, que registramos outro día, e logo que se sexa un pouco abertos nos tempos para poder explicarse con calma. Creo que o merece o Comité de Empresa e os traballadores. Vamos a... Bueno, pues el tiempo normal de intervención pues son 5 minutos. Vamos a ampliar un poquito las intervenciones de manera prudente y nada, pues que expliquen, ¿no? No, que expliquen. Expliquen. Ben, cal é o motivo que temos os grupos da oposición para convocar este pleno ou pedir a convocatoria deste pleno? Pois nós creemos que hai unha nefasta xestión do persoal deste Concello e tamén da empresa pública Sumarte, cun grupo de goberno que despois de 15 anos consecutivos en maioría absoluta inte que o Concello é da súa propiedade e toma decisións sectarias e arbitrarias co persoal que non é de agrado para os gobernantes, mentres pon en marcha procesos de selección que alertan sobre posible nepotismo que a cidadanía comenta con preocupación. En primeiro lugar, no que ten que ver coa incorporación de familiares e amigos de representantes do Partido Popular no cadro de persoal do Concello, Sumarte as empresas que traballan para a nosa administración, un tema que é moi comentado polas rúas e que poderíamos facer visible, como dixen no pleno anterior, con persoas moi cercanas aos nosos gobernantes, irmáns, parellas, curmáns, fillos, afillados, etc., que dende o ano 2011 pasan a traballar casualmente para o Concello Sumarte as empresas que traballan para a nosa administración. Fai poucas datas se publicaron as cualificacións finais do proceso selectivo dunha praza de vixiante medioambiental, un proceso que deixa moitas dúbidas, cun primeiro examen con preguntas complexas sobre incluso ordenanzas derogadas, que non foi aprobado pola maioría de participantes e que, polo contrario, tivo unha nota sobresaínte dun dos aspirantes que resultou elexido. Curiosamente, esta persoa ten unha vinculación familiar no Concello, pero vemos que hai agora outra praza tamén en disputa, nas que unha das participantes é unha familiar directa dun alcalde do Partido Popular. Pero se este proceso establece dúbidas, creemos que algo ten que cambiar, xa que, como dicía ao principio, son moitos os familiares ou amigos do goberno os que acceden á nosa administración. Tamén nos preocupa a xestión do persoal laboral na empresa Sumarte e no propio Concello, xa que observamos como nestes últimos meses produciuse un despido dun traballador da empresa Sumarte que nin tan sequera lle foi comunicado ao Consello de Administración, que pertence a un colectivo que leva moito tempo pedindo que se negocien as súas condicións laborais, que incumpren a legislación vixente, pero en lugar de poñer en marcha os órganos de representación dos traballadores na empresa e negociar con eles solucións ás denuncias presentadas e sancionadas incluso pola inspección laboral, se decide actuar disciplinariamente para calar o persoal que opina, e o que nos preguntamos é que opina o grupo de goberno, incluso con titulares como o que vemos estes días, que dice: el Supremo obliga a las empresas a sumar las 12 horas de descanso entre jornadas al reposo semanal dos traballadores. O mesmo sucede co persoal do Servicio de Recollida do Lixo, mantendo en conflito permanente aos seus traballadores que non atopan vías para poder solucionar as deficiencias que atopan dende fai moitos meses na xestión da súa xornada, os seus descansos, as vacacións ou as situacións de saúde laboral, acumulando sancións arbitrarias aos seus traballadores para intentar silenciar e amedrentar aos denunciantes destas situacións que acabou cun despido neste servicio sen ter previamente ningún tipo de mancha no seu expediente. E, por último, a última noticia que observamos é que o Grupo de Goberno do Partido Popular decidiu unilateralmente, sen informar o Comité de Empresa do Concello, privatizar completamente o servicio de mantemento integral das zonas verdes e espacios recreativos do Concello. Un servicio que se realizaba en dúas modalidades, por unha parte un contrato licitado á empresa privada e por outro o persoal propio do Concello no que estaban adscritos 7 traballadores, 6 operarios e un capataz. O Concello decidiu que pasarán subragados á empresa adjudicataria deste novo contrato 4 operarios, quedando como persoal do Concello 3 traballadores, 2 operarios e un capataz. O Comité de Empresa unanimemente impugnou o acordo e manifestou o seu rexeitamento, expoñendo que se estaban a tomar decisións contrarias aos compromisos adquiridos pola Alcaldía
nun plan de ordenación de recursos humanos do 25-28 é unha traición ao vendido modelo de xestión pública directa que fai o grupo de goberno. A decisión desta privatización do servicio non foi comunicada nin explicada aos membros da oposición e o grupo do goberno non levou dita decisión ao pleno, justificando que non existía cambio de sistema de xestión, que esta non era unha xestión directa ao administrado, simplemente unha prestación técnica ao propio Concello. Pero entendemos que esta decisión debera de ter solucións non traumáticas negociadas cos representantes dos traballadores que opten pola recolocación do persoal noutros servicios do noso Concello. Creemos os grupos da oposición e defendemos un modelo de servicio público que é patrimonio da veciñanza e a decisión de externalizar só traerá consigo precariedade laboral, falla de control sobre a calidade do servicio e un encarecemento a longo prazo. Polo tanto, os grupos da oposición presentamos para votación os seguintes acordos. En primer lugar, intensificar os mecanismos de control dos sistemas de selección de personal para o Concello de Arteixo e a empresa pública Sumarte, para evitar as suspicacias da cidadanía que observa a vinculación personal dos seleccionados co Partido Popular, poñer en marcha os órganos de representación dos traballadores na empresa Sumarte, negociar con eles solucións aos problemas de xestión da súa xornada laboral e do mesmo xeito poñer en marcha unha negociación co comité de empresa para acadar solucións ás problemáticas dos traballadores da recollida do lixo, que deixe atrás a utilización do sistema disciplinario como instrumento de presión e negociando nos tribunais cos traballadores despedidos para unha decisión disciplinaria que evita a súa finalización da súa actividade laboral para o noso Concello e a empresa pública. E, por último, poñer en marcha unha negociación co Comité de Empresa do Concello para evitar a subrogación dos 4 traballadores do Servicio de Mantemento Integral de Zonas Verdes e Espacios Recreativos á empresa privada, buscando unha colocación noutros departamentos ou servicios municipais do noso Concello. Esa é a nosa explicación e os acordos que queremos someter a votación neste pleno extraordinario. Gracias. Bueno, bos días a todos e a todas. Primeiramente, agradecer aos veciños e aos traballadores e traballadoras municipais presentes hoxe aquí neste pleno. O que hoxe traemos aquí non é algo puntual, é o resultado de anos dunha forma de gobernar, porque o Partido Popular leva 15 anos consecutivos gobernando este Concello, co mesmo alcalde á fronte e mantendo un mesmo modelo de xestión. E o que fomos vendo co paso do tempo é unha deriva preocupante. O que antes podían ser casos illados, situacións que chamaban a atención, hoxe xa non o son. Isto non é un caso illado, é o reflexo dunha forma de actuar xa consolidada, dun verdadeiro modus operandi. Porque o que se percibe na rúa e cada vez con máis forza é que o Concello de Arteixo e a empresa pública Sumarte non están garantindo igualdade real no acceso ao emprego público. Existe a sensación de que determinadas persoas teñen máis facilidade para acceder que outras, persoas vinculadas e afíns ao grupo de goberno do Partido Popular, relacións persoais e familiares, contornas próximas ao poder político, e cando isto se repite no tempo, deixa de ser unha coincidencia e convértese nun problema. E isto é especialmente grave porque estamos falando de emprego público, de oportunidades que deberían ser iguais para todos os veciños e veciñas, e cando esa igualdade se pon en dúbida, o que se quebra é a confianza na institución. Pero é que, ademais, hai procesos selectivos que non axudan precisamente a disipar esas dúbidas, probas especialmente complexas, resultados moi desiguais, situacións difíciles de explicar e casos nos que chama a atención quen acaba obtendo as mellores cualificacións. E ante isto, o mínimo exixible é transparencia e explicacións claras. E hai algo que hai que dicir alto e claro. Cando quen goberna ten control sobre os procesos, se non actúa con honestidade, a igualdade é papel mollado. Porque estamos falando de procedementos nos que hai persoas do propio Concello implicadas, con acceso ás probas, aos contidos e á información. E ante isto a realidade é moi simple. Se alguén quere facer trampas, pode facelas. Pode condicionar exámenes, pode favorecer a determinadas persoas e pode facer que todo aparente legalidade. E o máis grave é isto, que iso é prácticamente imposible de demostrar. Por iso, aquí non chega con cumprir formalmente. Aquí o que se exixe é algo moito máis básico: honradez, transparencia e responsabilidade política, porque cando iso falla, o sistema deixa de ser xusto, aínda que sobre o papel parezca o correcto. Pero o problema
non é só o acceso ao emprego, é tamén a forma de tratar ao persoal. Levamos meses pedindo diálogo, negociación e solucións ás reivindicacións dos traballadores e o que estamos vendo é xusto o contrario. Son medidas disciplinarias, despidos e unha forma de actuar que xera máis tensións que solucións. Un concello non pode funcionar así, non pode funcionar desde a presión e desde o medo imposto aos traballadores e traballadoras. E a isto súmase outra cuestión clave, o modelo de xestión dos servicios públicos. Porque mentras se fala de defensa do público, mentras a este goberno se lle enche a boca alardeando de que aposta polos servicios públicos, na práctica vemos decisións que van noutra dirección, externalizacións, derivación de persoal a empresas privadas e decisións adoptadas en diálogo nin consenso. En definitiva, o que temos en riba da mesa é claro, dúbidas nos procesos de selección, perda de confianza da cidadanía, deterioro das relacións laborais e un cambio no modelo de xestión pública. E fronte a isto, nós imos seguir facendo o que nos corresponde, controlar, fiscalizar e exixir explicacións, porque ese é o noso traballo. Pero tamén hai que decir algo moi claro. O cambio real non depende só deste pleno, depende da cidadanía, porque hai prácticas que son moi difíciles de demostrar, mesmo nos xulgados, pero que moita xente xa identifica como inxustas e irregulares, e ante iso a única ferramenta verdadeiramente efectiva é o voto, porque ao final cada veciño e cada veciña ten que decidir que modelo de concello quere, se un modelo onde existen estas dúbidas ou un modelo baseado na legalidade, na igualdade, na honradez e na transparencia. Nós, dende a Alternativa en Xebre, témolo moi claro, seguiremos traballando para chegar a cada recuncho de Arteixo, para explicar a realidade con feitos e para que cada vez máis xente poida abrir os ollos e formar a súa propia opinión. Remato. Isto non vai de siglas, vai de como se xestiona o público, de respeto á cidadanía e de recuperar a normalidade institucional neste concello. Moitas gracias. Sí, bo día a todos e a todas, bo día e gracias a todos os traballadores e traballadoras do Concello por achegarse aquí, a público en xeral, porque este debate é importante. Non vou incidir no que acaban de comentar os meus compañeros, que o comparto plenamente, e, por tanto, por non repetir o mesmo, voume centrar nos dous casos que tamén os máis importantes que nos traen aquí a este pleno. E un é o despido disciplinario dun compañeiro traballador desta casa. En canto ao despido disciplinario do operario de servicios dos residuos sólidos urbanos, notamos, lendo os informes do secretario instructor, que ten un carácter desproporcionado. Carece desa proporcionalidade da que tamén saben, e así o fixeron chegar os membros do comité de empresa. Unha desproporcionalidade, por que decimos isto? Porque todos os avisos, todas as advertencias foron verbais. Pasamos dunha amonestación verbal a un despido disciplinario. Non hai pasos intermedios para chegar a un despido disciplinario eu creo que é moi importante e a verdade é que, bueno, pois eu creo que antes de chegar aí hai pasos intermedios, non? Falamos deses avisos, advertencias verbais, de supostas desobediencias, porque ao fin e ao cabo, se é verbal, é unha palabra contra outra, é que non hai nada por escrito, porque o señor Capataz non puxo nada por escrito de que sucedían estas desavenencias, desobediencias, etc. Por que non hai notificacións escritas? Sempre se di no informe xurídico que as accións do operario son deliberadas e malintencionadas, pero eso se salva con advertencias verbais. Isto xa vemos que non coinciden aquí a gravedade suposta dunhas operacións coa sanción, por decirlo así, que é de tono verbal, non?
Por tanto, isto é moi subxetivo como para chegar a un despido disciplinario xa de vos a primeiras. E ese despido, xa o dixen antes, é algo moi grave e debe levar unha serie de advertencias cada vez máis contundentes se eso sucede así, non? Máis contundentes que poden chegar a ser unha suspensión de emprego e soldo, un apartalo de temporalmente dos servizos, etc. Pero chegar dunha advertencia verbal a un despido disciplinario, eso non se sostén, non? Por tanto, entendemos que eso é desproporcionado así, sin garantías, ademais, mínimas de defensa por parte do traballador, non? Por tanto, penso que o goberno debe rectificar e poñer o sentido común en riba da mesa. E a verdade é que non ten moito sentido que pasemos dunha instrucción que bueno, se incoou o expediente, se chegou a esa sanción, chegar a este punto, non? E que derima un xuiz. Non, eu creo que antes de dirimir un xuiz hai que sentar e hai que poñer, como digo, o sentido común, porque además a negociación é diálogo. E eu sempre lle lo digo aquí, antes de chegar aos enfrentamentos hai que dialogar. E hai que dialogar e, bueno, pois chegar a acordos, non? Antes de ter, bueno, pois estas medidas poñelas en riba da mesa, estas medidas tan graves. Despois temos un contrato, unha licitación bueno, pois para o mantemento dunhas zonas verdes e a verdade é que, bueno, pois chego á conclusión lendo unha memoria técnica que a RPT é unha cousa e a realidade é outra, porque así se fai entender en ese caso, non? A RPT é unha cousa e a ti se vas e ocupas un posto de traballo, unha ocupación, pero despois o posto actual, a realidade é outra, non? E aí se crean unhas diferencias que non deberían ser xa de boas a primeiras, como é o posto de tractorista condutor que, bueno, pois non existe na RPT, non? En cambio, si hai un posto actual, porque así o día, ademais, esta memoria na que vostedes se basan, para chegar a esta subrogación, non? Por tanto, eu creo que aquí hai un caos de xestión. E isto está moi clariño. Hai un caos de xestión porque se lles interesara ese servizo de medio ambiente, por que leva tantos anos, por que leva tanto tempo a plaza vacante de capataz que se supón que a que reorganiza e reordena eses traballos, por que leva tanto tempo así? E, por exemplo, se hai unhas baixas duns compañeiros, como se tardan tanto tempo en sustituir, non? Por tanto, digo, unha cousa é o que di a RPT e outra o posto que actualmente desempeñan os operarios de xardinería e, como digo, o exemplo do tractorista conductor é un claro exemplo. Pero cando falamos de caos de xestión é que o servicio de operarios, como digo, non interesa. E este servicio, porque cando un operario, bueno, pois se destina, por poñer outro exemplo, se destina a servizos, por exemplo, pois aí non é sustituído por ninguén. Pero é que isto tamén pasa, como digo, co capataz. Por tanto, son varias plazas as que temos aquí que non se cubren mal ou se cubren a destempo. Por tanto, para vostedes non interesa este servicio. Pero ainda hai máis. Segundo a memoria do técnico superior de Medio Ambiente, non se poden sustituir por non haber suficiente crédito para a sustitución incluso das persoas sustitutas. Entón, a ver, se lles interesa isto, poñan crédito nos orzamentos, poñan crédito, traigan modificativos de crédito, traigan o que faga falta. Pero non hai crédito. E, por tanto,
bueno, vostedes pasan, porque o único que lles interesa é licitar ese contrato. Pero por que a subrogación? Por que non se opta por outra solución? Eu tampouco entendo por que unha memoria que se supón técnica fala de números en canto a o que supón o aforro de cartos ou por que unha memoria técnica basase en argumentar canto tempo estiveron de baixa os traballadores, non? Entón, bueno, debería haber tamén conxuntamente unha memoria económica que xa non debería estar asinado por un técnico de medio ambiente, senón por alguén a quen lle corresponda no Concello. Pese a todo, a decisión é política. A decisión de, non vou a decir xa de licitar, senón a de subrogar, máis que estivera en calquera memoria dun técnico de medio ambiente. A decisión é política. E eu pídolles que rectifiquen se hai que licitar un contrato porque hai maquinaria que o Concello non pode mercar, porque hai novas formas de facer xardinería, liciten, contraten, pero non subroguen. Porque, además, vostedes falaron cos traballadores para saber se eles queren subrogar. Falaron con eles. Dígolles, como no caso anterior, que hai que dialogar, que hai que chegar a acordos, pero é que en eso é a política. Non de aplicar puño na mesa e aquí se fai o que eu digo. Por moita maioría que teñan, E entonces, digo, se hai que licitar un contrato, adiante. E así teremos maquinaria que se precisa, a formación que se necesita, pero manteñan o servicio, como digo. Se hai que reforzar o servizo, benvida sexa esa licitación, pero non a costa dos operarios, non a costa deses operarios que algún quitou xa unha praza en Edel e agora o mandan á empresa privada. Por tanto, eu pídolles que recapaciten, que negocien e que cheguen a unha solución e a unha negociación cos traballadores en cuestión, nada máis. Sí, bueno, vou a pedir o tempo suficiente para explicarnos un pouquiño. Vou a comezar primeiro cas irregularidades no proceso de selección do vixante medioambiental, que é un exemplo das dúbidas que expoñemos sobre os procesos de selección. A sombra de sospeitas sobre un proceso selectivo no emprego público é o maior daño que se lle pode facer á confianza da cidadanía. Expoñemos unha serie de feitos aquí que, analizados en conxunto, dibuixan un escenario de presunta desviación de poder e vulneración dos principios de objetividade e imparcialidade. A xurisprudencia do Tribunal Supremo incide na necesaria distancia entre o poder político e os tribunais de selección. Constanos que a xestión deste tribunal foi levada persoalmente polo concelleiro de persoal, xa que o persoal deste departamento tiña total descoñecemento sobre este proceso selectivo. Que un concelleiro xestione de forma exclusiva a constitución dun tribunal contravén a independencia técnica exixible que, segundo a lei, os órganos de selección serán colexiados e a súa composición deberá axustarse aos principios de imparcialidade e profesionalidade. Por outro lado, a doutrina do Tribunal Constitucional protexe especificamente a muller en procesos selectivos ante situacións de maternidade, exixindo ás administracións proactividade para non xerar indefensión, convocar a proba coincidindo co ingreso hospitalario por parto dunha aspirante interina, obrigando a solicitar aprazamentos por escrito roza a vulneración de dereitos fundamentais. Sabemos que as preguntas do primeiro examen se enviaron por correo electrónico días antes ao secretario municipal, algo que choca contra a seguridade xurídica e o Tribunal Supremo, que se anulou procesos onde non se puido garantir que o contido do examen non fose coñecido previamente por terceiros. O lóxico é a elaboración de exercicios in situ ou baixo custodia. O envío telemático sen protocolos de seguridade rompe a posible confidencialidade. Señores do Partido Popular, é certo que un membro do Tribunal presentou a súa renuncia por escrito e aínda así participou no proceso?
Se un membro manifestou a súa vontade de non formar parte, os actos dese tribunal poderían ser nulos de pleno dereito. É inaudito que nun exame para o Concello de Arteixo se inclúan preguntas sobre ordenanzas de medio ambiente xa derogadas. E máis aínda que non se contase con técnicos do devandito departamento. Cumpre a idoneidade este tribunal? Se non coñecen a normativa vixente, están capacitados para poder avaliar aos aspirantes? O curioso é que, mentre a media dos aspirantes rolda unha nota dun 3, sobre 20, o candidato familiar directo de técnicos achegados á corporación o ten un 18,40. Incluso acertando as preguntas baseadas nas ordenanzas derogadas. Se vostedes no goberno observan resultados estadísticamente inverosímiles, unidos a vínculos de parentesco ou amizade, son indicios suficientes para poder exixir unha revisión de oficio por desviación de poder. Por todo dito, deberán proceder inmediatamente á suspensión cautelar do nomeamento, abrir un expediente informativo para aclarar a cadea de custodia dos exámenes e cotexar as actas de renuncia do membro do tribunal mencionado, porque se non o fan, non están a velar pola nosa administración e o mérito e a capacidade para acceder ao emprego público e probablemente son os responsables de permitir o que está a pasar. Pero tamén é inadmisible o que detectamos como no caso da selección da praza de Tax, como explican que o tribunal para unha praza a que opta un familiar ou outro alcalde do seu mesmo partido este formado por compañeiros do departamento onde ela traballa actualmente, compañeiros directos. Isto non é un proceso basado na igualdade, apesta a clientelismo entre alcaldes das dúas mesmas siglas, non vale con cumprir o expediente, hai que garantir a imparcialidade e non se pode poñer ao lobo a cuidar das ovellas. Isto é simplemente un exemplo do que está a suceder e logo, se queren, poderíamos falar de como entran neste Concello outras persoas. Con respecto ao segundo punto do que falaba, na situación de precariedade e arbitrariedade no servizo de recollida do lixo, o que está a correr neste departamento non é só unha mostra de ineptitude de xestión, senón un catálogo de vulneracións de dereitos laborais e de seguridade. Primeiro, o desprecio a conciliación no descanso. É inadmisible que en pleno século XXI traballadores deste Concello non poidan disfrutar do descanso mínimo semanal ou que se lles impoñan as vacacións sen posibilidade de elixir ningunha quincena para conciliar a súa vida familiar. Eso está a suceder. Tivemos constancia do que este pasado dicembro obrigouse a traballadores a dobrar quendas sen respetar as 12 horas de descanso entre xornadas vulnerando o Estatuto dos Traballadores. Mentre o resto do persoal municipal disfruta de reduccións de xornada ou de días de asuntos propios con normalidade, neste servicio estas solicitudes dependen do capricho dos xestores. Con relación á higiene e saúde laboral, é vergonzoso que a representación sindical tivese que pelexar por cuestións que a Lei de Prevención e de Riscos Laborais xa obriga, e vemos como o Concello utiliza o uniforme como ferramenta de castigo, entregando calzado e roupa de ínfima calidade que deixa aos operarios empapados en medio do inverno. Este goberno está a obrigar os condutores a incumprir a súa propia normativa, obrigando o persoal a entrar en parcelas privadas con chaves en presencia dos propietarios. Están a recollerse residuos que a propia ordenanza proíbe explícitamente, como restos de soldadura, aceites ou gomas industriais. A mala distribución das illas de recollida do lixo obriga os camiones a entrar en sentido contrario ou sair marcha atrás con apercebimentos da Inspección de Traballo, sonalles, xa o trouxemos en máis ocasións e siguen sen darlle solución. 12 condutores, 9 peóns, só teñen un lavadoiro para camións e contenedores que ademais compártese con outros servicios e é materialmente imposible cumprir coa higiene do vehículo dentro do horario laboral con esta infraestructura tercermundista. Estánse a utilizar as cámaras de seguridade á carta dos gobernantes para perseguir e amoestar aos traballadores, incluso enfocando fora do recinto, pero curiosamente estas grabacións desaparecen cando son solicitadas polos propios traballadores para defenderse. Señor alcalde, non se pode presumir de remunicipalizar servicios se é para someter aos traballadores a un réxime de coacción, favoritismos e falta de EPIs, mentres, curiosamente, o encargado e o concelleiro realizan tarefas sen a protección debida saltándose a normativa vixente. Que pasa por outro lado? Como os traballadores exixen os seus dereitos e non son escoitados polos gobernantes, se procede a abrir expedientes disciplinarios e despidos como o sucedido o pasado 26 de marzo. O despido deberá de ser sempre a última posibilidade
e aplicada baixo os principios de proporcionalidade, legalidade e absoluta limpeza procedemental. En este caso, estamos ante unha aberración xurídica. O instructor de expediente recoñece que non existen sancións previas por escrito e que todo se fía a advertencias verbais. E a interpretación interesada dun encargado e un técnico de servicio cun informe técnico da empresa encargada de revisión do vehículo que non ten por que ser obxectiva. Se cualifican os feitos como moi graves, alegando a trucaxe dun joystick e falta de limpieza. Pero recoñécese que todas as advertencias foron verbais. Onde están as amonestacións previas por escrito? Onde está o rastro documental que exixen as garantías do debido proceso? É vergonzoso que a única proba de reprimenda sexa unha mensaxe de WhatsApp enviado ao teléfono privado do traballador no seu tempo de descanso. Isto non é instrucción xurídica, isto é acoso laboral. É unha vulneración flagrante do dereito de desconexión digital, por certo. O que máis nos alarma é a política de inseguridade que lle obrigan a facer aos traballadores do servicio. Vemos expedientes a outros compañeiros por non usar EPIs, por avisar do mal estado dos contenedores e non recolleros ante a posibilidade de facelo, cando se cambia de camión para seguir o servicio unha vez se excede do peso permitido ou cando se negan a utilizar camións con serios problemas de seguridade, xa que a responsabilidade recae no propio condutor. A este traballador aplícaselle a sanción máxima de forma directa. Isto en dereito chámase arbitrariedade e en política chámase persecución. Parece que neste concello denunciar que un camión é perigoso ou exercer o dereito á saúde é motivo de castigo, mentres que para outros búscase o despedido automático. Increíble que este expediente foi incoado por unha técnica de administración xeral interina, contratada baixo unha subvención específica para desarrollar o plan de ordenación de recursos humanos. Esta técnica está, curiosamente, a realizar labores disciplinarios e informes para subrogacións que nada teñen que ver co obxecto do seu contrato e está a cumprir órdenes políticas que exceden o seu marco legal. Por certo, é a mesma técnica que asinou o informe para votar os compañeiros de medio ambiente á empresa privada. Parece que crearon unha unidade de execución para desmantelar o emprego público e castigar os traballadores. Por certo, é a mesma traballadora que antes falábamos do proceso que está en marcha de obtención dunha praza. É curioso, por non decir sospeitoso, que o despedimento se filtrase inmediatamente á prensa, pero que eses mesmos medios non dixesen nin unha sola palabra da injusta subrogación que van a sufrir os operarios de medio ambiente. O instructor di que o expediente está ben, segundo a súa valoración, porque o traballador declarou por escrito ao estar de baixa. Señores, ofrecer unha chamada telefónica a alguén que está baixo protección dunha incapacidade temporal non é dar facilidades, é presionar un traballador en situación de vulnerabilidade. Señor alcalde, un goberno que presume de xestionar ben non debería de estar orgulloso de mandar traballadores ao xulgado para que defendan os seus dereitos, o que a administración lles arrebatou con informes collidos con alfileres. Pedímoslle que esta administración exerza a súa capacidade de autotutela e revise o acto antes de que a sentencia judicial chegue e supoña un quebranto económico para as arcas municipais por unha decisión baseada na comodidade do instructor e non no rigor da lei. Por outro lado, está a proposta de subrogación dos 4 operarios de medio ambiente debatida nas mesas de negociación que tuvo o Concello, que son un ataque directo ao emprego público e unha falla de respecto a quen leva décadas servindo ao noso Concello. É escandaloso que os informes técnicos xustifiquen esta subrogación baseándose nun suposto baixo rendemento, pero achegan unha lista con nomes, apelidos e datas de incapacidades temporais e permisos de paternidade. Que vergonza. É infame que este goberno confunda o absentismo co exercicio de dereitos fundamentais. Utilizar o historial de saúde ou dereito á conciliación para sinalar a quen se expulsa da administración semella doutra época, non do ano 2026, represaliando a traballadores por estar enfermos ou simplemente por ser pais. A xurisprudencia do Tribunal Constitucional di que non se pode penalizar ao traballador polo exercicio de dereitos fundamentais. A productividade non pode avaliarse sobre a base de situacións de suspensión de contrato legalmente protegidas. Estamos ante unha decisión discriminatoria e radicalmente nula. O informe técnico alega falta de formación para justificar a saída destes traballadores. Este argumento é un boomerang que golpea directamente a xestión deste equipo de goberno. É deber da administración dar esta formación continua. Se o persoal non ten a formación adecuada para os novos retos do servicio,
é porque este Concello fracasou na súa obriga de xestionar un plan de formación continua. Non poden utilizar a súa propia desidia e ineficacia na xestión dos recursos humanos como excusa para vender aos traballadores a unha empresa privada. É inadmisible que pretendan que o traballador pague co seu posto a falta de dilixencia dos seus responsables políticos. O equipo de goberno pretende subrogar a 4 operarios, pero deixar un quinto. É un capataz, segundo a doutrina sobre o artículo 44 do Estatuto dos Traballadores, exixe que para que exista subrogación debe transmitirse unha unidade económica autónoma, pero vostedes están a trocear o servizo de forma caprichosa, seleccionar a dedo a quen queda baseándose en criterios subxectivos, que isto rompe, evidentemente, principios de igualdade, de mérito e de capacidade. Para justificar que un operario quede, invéntanse a figura de conductor tractorista, que non existe na RPT ni nos orzamentos. Non se pode asignar a un traballador un posto fantasma para trocear a subrogación. Ademais, o secretario municipal fala dun posto de supervisor técnico para capataz, cambiando a categoría de funcións de forma unilateral, cunha modificación sustancial das condicións de traballo ilegal neste contexto. É desolador que traballadores con 25 anos de servicio se decaten de que o seu futuro laboral pende dun fío nunha reunión co comité de empresa porque este Concello non tuvo nin a decencia de informarches. Especialmente, ademais, grave, eu creo que isto debería escoitar todo o mundo, é o caso dunha persoa que se presenta un proceso selectivo hai só 8 meses e aproba unha praza. Solicita unha excedencia doutra administración e despois decátase que vai a ser subrogado. Trouxeron o enganado para agora subrogalo a unha empresa privada sabendo que iso lle impide volver ao seu posto en propiedade. Isto é unha quebranta absoluta do principio de confianza lexítima na administración pública. Fálannos dun ahorro de 96.700 euros nun orzamento de millóns de euros como motivación para facelo. Sabemos que o comité de empresa por unanimidade pediu a recolocación. Hai falta de personal, en mantemento, en limpeza, en conserxería, nos residuos. Señores do Partido Popular, o emprego público non se subroga, xestiónase. Se o Servicio de Medio Ambiente necesita reforzos, recoloquen e reforcen, formen ao seu persoal como é de obriga legal, pero non vendan os dereitos dos traballadores por unha partida irrisoria de 96.000 euros. Os sindicatos sabemos que se negaron a votar o 28 de marzo e tamén o 8 de abril nas mesas de negociación, tamén por falta de informes o suficientemente fundamentados e por unha orde do día que era engañosa. Señores do Goberno, se persisten neste atropello, non só terán a oposición destes grupos e os sindicatos en fronte, van ao final a ter en conta tamén a xustiza. Deberán defender o público, non externalizar e defender os seus traballadores sen perseguilo. Esa é a petición que facemos. Eu creo que queda suficientemente argumentado para que vostedes den marcha atrás a decisións que contradicen o que o alcalde vendeu históricamente da súa chegada ao goberno fai 15 anos de defender e apostar polos servicios públicos. Voten atrás esos despidos, están a tempo. Os tribunais teñen mecanismos de negociación para intentar buscar solucións que non sexan os despidos dos traballadores e menos cando se fan desta maneira tan sectaria e tan na búsqueda de castigar ao servicio ao resto dos compañeiros e, por favor, poñan control o acceso de persoas ao Concello. O emprego público é de todos. Debe de ser igual para todos os cidadáns. Todos os arteixáns e todos os restos dos cidadáns deben poder acceder a unha praza deste Concello sen necesidade de ser familiar dun de vos. Nada máis. Bueno. Para falar da política da xestión do grupo de goberno, sobre todo nestes 15 anos, primeiro vamos a falar a evolución da plantilla. Cando chegamos ao goberno, en xullo de 2011, naquel momento, o Concello contaba cun total de 224 traballadores, 85 funcionarios, 139 laborais, con unha tasa de temporalidade superior ao 30% da plantilla. Actualmente, no orzamento de 2026, temos unha plantilla de 274 traballadores, cunha temporalidade inferior ao 8%, con incrementos estacionais, contratos temporais, subvencións e proxectos que superamos os 350 traballadores. Goberno do Partido Socialista, 224 traballadores. Goberno do Partido Popular, 350 traballadores. Deste personal,
142 plazas son de funcionario, un 40% máis que fai 15 anos. 43 son laborais en procesos de funcionalización, 82 persoal laboral de oficios, outros 27 en postos fora da plantilla e de personal de proxectos. Sobre o tema dos expedientes disciplinarios, gustaríame, pois, temos 5 expedientes. Eu vou a falar un a un. O primeiro expediente é un expediente de despido dun traballador de Sumarte que facía as súas funcións en limpieza viaria. Isto é unha sentencia do Juzgado Social. Sentencia do Xulgado Social que dá a razón ao Concello e no despido disciplinario deste traballador. Non o digo eu, non o di a oposición, non o di o comité, o di un xulgado, xulgado do social. E, bueno, os feitos probados, en este caso a sentencia, dice que en fecha del 15 de septiembre, este trabajador, el capataz del servicio de limpieza presenta una denuncia en la comisaría de policía de Arteixo contra el trabajador despedido por un presunto delito de amenazas ocurrido el 15 de septiembre del 23. Y declara que ha sido dañado el vehículo donde iba en este caso el capataz. El capataz presenta también denuncias contra las amenazas del trabajador. El 8 de noviembre comparece en este caso el trabajador expedientado, donde niega los hechos del despido y siempre alegó que tuvo siempre una animadversión sobre el capataz. Lo dice él, está en la sentencia judicial. Bueno, en 14 de noviembre se notificó el expediente disciplinario. ¿Ya? La carta de despido, pues destacan que se constata la agresión verbal y física del trabajador al capataz, sin mediar provocación por parte de este, tipificado como una infracción muy grave y atendiendo a la entidad de la agresión verbal y física con armas susceptibles de causar lesiones graves y mismo la muerte. Esto es una sentencia judicial que le da la razón al Concello. Lo vuelvo a repetir. Agresión verbal y física con arma susceptible de causar lesiones graves y mismo de la muerte. Se declara aprobado, en este caso, que el compañero de la prensa se produjo una discusión entre ellos y al apearse el capataz del coche en la matrícula, en este caso el trabajador expedientado le propinó una patada a la puerta causándole daños. Y por todos estos motivos, en este caso, el juzgado de lo social da la razón al Concello en la instrucción del expediente disciplinario y en el despido de este trabajador. Muchas veces se habla de derechos de trabajadores. ¿Y las obligaciones? ¿Cuáles son las obligaciones de los trabajadores? Una de las obligaciones de los trabajadores es agredir a un compañero. Vamos a hablar de un segundo expediente disciplinario. En este caso es un operario de Sumarte, de aguas, ¿no? El pasado 3 de diciembre del 25 se asignó, en este caso por el operario, el retén de sustitución por la baja de un trabajador. En el momento de la entrega de la asignación del retén, pues el trabajador expresa: no estoy conforme, con lo cual no lo haré. Se le asigna el retén, el trabajador dice: no estoy conforme, pues no lo haré. Se le reitera la nueva comunicación, rechaza la escrita y haciendo constar: no estoy conforme, como me remití por la mañana, y no lo haré. El trabajador, por supuesto, no cumplió el retén asignado. Posteriormente, ante la negativa de cumplir las órdenes del empleador, esto no es puntual, sino que es un hecho reiterado del trabajador, y durante los años 24 y 25 han venido registrando distintas incidencias. Incumplimiento de las órdenes operativas, incumplimiento de la correcta prestación del servicio,
comportamiento mantenido frente a la organización y compañeros. En septiembre del 24 se le dio una instrucción expresa al trabajador de hacer una colocación de una toma de agua en Sisalde, que debería quedar finalizada dentro de la jornada laboral. Se le llama, se le dice si había efectuado la toma, se le recuerda durante la jornada, se intenta contactar con él y bueno, pues al final no la reparó. Tuvo que venir otro trabajador del servicio a hacerlo. ¿Cuáles son los derechos de los trabajadores? Yo entiendo que su derecho es trabajar, ¿no? Trabajar en ninguna conducción. Esto es hacer una cometida de agua. ¿Y cuáles son las obligaciones del trabajador? El trabajador no tiene ninguna obligación, en este caso, de atender a una orden de hacer una cometida. Otra cosa es la negativa a la devolución del vehículo de la empresa. El vehículo de la empresa no es que no lo devolviera durante su jornada laboral, es que no lo devolvió durante su incapacidad laboral. Llevaba el coche municipal cuando estaba de baja, permisos o de vacaciones, y se trasladaba al domicilio particular, haciendo un uso particular pese a las advertencias y la comunicación de la empresa. Un trabajador de baja utilizaba el coche municipal. Vale, yo continúo. Vale, en noviembre del 25, en noviembre del 25, el trabajador fue llamado para hacer una visita, en este caso, sobre una avería en la Rúa Caracas y Paraguay. Estaba presente el jefe de operaciones, se presentó sin el uniforme y sin los correspondientes EPIs de calle. Se presentó, oye, totalmente con la ropa de calle. ¿Cuáles son los derechos? Hay una reivindicación de derecho del cumplimiento de las condiciones de seguridad. ¿Y cuáles son las obligaciones de los trabajadores? Bueno, pues hoy no me apetece y no voy con la ropa de trabajo, ni con los EPIs, ni con el tema de seguridad, ¿no? Estas incidencias es una conducta continuada de desobediencia, indisciplina y la obligación de medidas disciplinarias. No solo eso, sino es que en sus partes de trabajo, pone por escrito, pues oye, pues distintas cosas. Primero, ignorancia del servicio, muchos a mandar y nadie a hacer nada. ¿Qué falta hacía Franco un par de años? Lo pone por escrito en su parte de trabajo. ¿Qué falta hacía Franco un par de años? En los partes de trabajo llama incompetentes, necios, mala organización en sus partes de trabajo. ¿Cuáles son los derechos de los trabajadores? Pero ¿cuáles son sus obligaciones? Entiendo yo que su obligación no es insultar, en este caso, a los responsables del servicio, ni tampoco, en este caso, decir que hacía falta Franco un par de años. Expediente disciplinario, está despedido y tendrá su correspondiente, igual que el anterior, ya hay una sentencia judicial, este tendrá su recorrido judicial. Hay otro expediente disciplinario, en este caso, de un trabajador de residuos, representante de la CIGA. Este es una sentencia judicial, Juzgado de lo Social número 6, que le da la razón al Concello de Arteixo ante la reclamación, en este caso, del conductor de residuos y representante sindical de la CIGA, donde, en este caso, pues oye, hay un procedimiento seguido a instancia de la CIGA en nombre de su afiliado contra el Ayuntamiento de Arteixo, ¿no? Que pedía el trabajador que se dictase, en este caso, la nulidad de la sanción. Hubo una sanción de la suspensión de empleo y sueldo durante un mes, la vulneración de derechos fundamentales y que se condena a la empresa a pagar el daño moral a la cantidad de 20.000 euros. En los hechos probados, en este caso, el trabajador que presta servicio en el Ayuntamiento de Arteixo, personal laboral indefinido, delegado sindical de la CIGA, pues bueno, pues aquí en los antecedentes lo que pone es que
El trabajador junto a otros compañeros se encontraba en el vestuario de recogida de basuras. Para hacer el recinto hay que superar un pequeño escalón. Otro trabajador y compañero, en este caso del trabajador expedientado, se encontraba en la parte inferior, mirando hacia dentro del vestuario y fumando, ¿no? En un determinado momento, el trabajador sancionado le recriminó el hecho que estuviera fumando allí y le pidió que cerrara la puerta. Ante la pasividad del otro trabajador, el trabajador expedientado cerró la puerta del vestuario. Al instante, el otro trabajador se inició entre ellos una discusión. El trabajador expedientado le dijo a su compañero que no tenía ni media hostia. El trabajador expedientado, representante sindical de la CIGA, le dijo a un compañero que no tenía ni media hostia. Por favor, estoy hablando de una sentencia judicial, que esto es público y que todo el mundo puede acceder a él, ¿eh? Por favor. Bueno, tras incidente, en este caso, pues, el trabajador tuvo que acudir, en este caso, a una consulta médica y presenta el parte de trabajo de haber recibido un portazo. Parte de trabajo, en este caso, que está en el PAC de Arteixo, donde acude con un traumatismo en la cara. El parte de trabajo diario del 27, el trabajador hace constar que recibió una agresión por parte de un compañero dándome un portazo en la cara y con amenazas. El 5 de julio se dictó el expediente disciplinario con actuaciones previas de investigación. La técnico de recursos humanos elabora un informe sobre las testificales. Se hace un expediente disciplinario a los dos. Se acuerda sancionar, en este caso, al representante de la CIGA como la comisión de una falta grave por agresión física y a la suspensión de empleo y sueldo por un mes. Los hechos del 27 de junio, en este caso, que ocurren en los vestuarios del servicio de recogida de basuras, es cuando, en este caso, el trabajador sancionado le recrimina la actitud. Cierra la puerta sin acompañarla de la mano y golpea en la ceja izquierda al otro trabajador. El representante sindical le dice al otro trabajador que no tiene ni media hostia y que es un puerco, un cerdo y un guarro. El trabajador expedientado, representante de la CIGA, reconoce que ese día llegó caliente al vestuario y que le molestó ver al otro trabajador fumando. El objeto, en este caso, del trabajador expedientado era, bueno, declarar la nulidad o la injustificación de la sanción. Argumenta en su demanda que la sanción sobreviene en un contexto de constantes trabas, persecución y vigilancia por parte de sus superiores después de resultar elegido delegado sindical. La demanda niega la imposición de sanción. El resultado del juez, la sentencia del juez, niega que la imposición de la sanción se haya vulnerado la garantía de indemnización, de indemnidad de la misma y que la misma guarde relación con la condición de delegado sindical. Lo vuelvo a repetir. El juez, juzgado social número 6. Lo vuelvo a decir, es la sentencia que tenemos aquí en el Concello. Es la sentencia que tenemos en el Concello. Estoy en mi turno de intervención. Déjeme seguir. El juez niega que con la imposición de la sanción se haya vulnerado la garantía de indemnidad y que la misma guarde relación con la condición de delegado sindical. Aquí se dice que se está persiguiendo a trabajadores. ¿Pero quién los persigue? ¿El representante de la CIGA o los trabajadores? El juez dice, no se ha aportado un solo indicio que permita albergar dudas sobre la intencionalidad del demandante de ejercer su poder disciplinario. El actor, genéricamente, exime una serie de consultas de acoso, persecución, vigilancia, desde que fue elegido delegado sindical, en las que no se ha practicado prueba. Y tampoco acredita que la imposición de la sanción sea una respuesta o represalia a la defensa de su ejercicio y sus derechos.
a la vista del resultado de lo que es sanción, tampoco se advierte de la proporcionalidad ni incorrecta clasificación de los hechos. Como los hechos obligaron a que un compañero de trabajo precisara una asistencia sanitaria, con lo cual la sanción es proporcionada. Lo dice un juez, lo vuelvo a decir. Yo estoy leyendo lo que es la sentencia. De la prueba practicada resulta que el trabajador sancionado, tras mantener una discusión con un compañero sobre la imposibilidad de fumar en la zona de trabajo, indicándole que cerrase la puerta, sabiendo que éste se encontraba junto con la puerta y mirando hacia adentro, la cerró, sea con fuerza o no, provocándole una lesión en el arco supracilar que precisó asistencia médica. Esto es lo que dice un juez. Esto es lo que dice un juez, provocándole una lesión en el arco supracilar que precisó asistencia médica. Con lo cual, la sanción se encuentra justificada. Y el fallo es: debo desestimar y desestimo la demanda presentada por la CIGA en nombre de su afiliado, absolviendo al Ayuntamiento de Arteixo de las pretensiones deducidas en su contra y declarando justificada la sanción impuesta. Si un representante sindical de la CIGA puede agredir a un compañero, a otro compañero del servicio, y no tiene ningún tipo de consecuencias, lo vuelvo a decir, entonces los representantes de los trabajadores tienen todos los derechos y no tienen ninguna obligación. Y eso en este concello no se va a permitir. Y lo vuelvo a decir, esto no son comentarios de bar, esto es una sentencia judicial. En el caso del despido del conductor de residuos, lo volvemos a reiterar, lo hablamos también en el otro pleno. Los motivos del despido son la indebida manipulación de las medidas básicas de seguridad do equipo de carga de contenedores, xerando un risco grave para a seguridade laboral. O día 17 do 10 recíbese unha chamada de madrugada para avisar da incidencia do vehículo por soltar o contenedor no interior da tolva de compactación na rúa Vicente Risco. Desplazándose ao lugar para solventar a incidencia, no proceso de operacións para solventar a incidencia, obsérvase que dende o interior da cabina a tecla verde do joystick, hombre presente, encóntrase cunha bola de papel suxeitada cunhas gomas elásticas e que no momento de proceder a activar a toma de forza do vehículo, dita tecla encóntrase activada continuamente. Ante a presencia dese mesmo condutor na cabina, aclarándolle que dito elemento non debería estar así posto, o cal procede a retirarlo nese momento, advertindo das consecuencias de vulnerar os elementos principais de calqueira máquina de traballo que poden ter consecuencias moi graves. 17 do 10 do 2025. Se lle advirte a situación de inseguridade que está provocando. O día 29 do 10 do 2025, durante o proceso de mantemento do vehículo por parte do xefe de operacións da empresa Wasterren, claro, o xefe de operacións debe ser unha persoa que chegou por ali que non sabe nada do que é o propio funcionamento das camións. Na parcela municipal de obras e servicios detecta o mesmo elemento anteriormente descrito, bola de papel suxeitada cunhas gomas elásticas envolvendo unha tecla de ombra presente do joystick, a modo de vulneración das medidas básicas de seguridade do equipo de carga de contenedores. Transmítelle de forma verbal a súa gran preocupación por dito feito, considerando o mesmo como unha acción moi grave, antepoñendo que será posto en coñecemento dos responsables da súa empresa este tipo de acción, reiterando elemento de vulneración da tecla vulnerada. Así mesmo, nese mesmo momento, se solicitan que se revisen os datos no bot, na caixa negra. O 11 do 12 do 25 recibiuse un correo electrónico da empresa Wasterren no Departamento de Residuos a fin de confirmar que dita vulneración realizábase de forma continua durante o uso do vehículo, así como a advertencia firme de dar traslado do custe das posibles incidencias que se poidan derivar dos equipos, como polo feito do uso dos mesmos coas medidas de seguridade vulneradas e trasladando o Concello de Arteixo como responsables de ditas accións.
No mesmo procedemento, no mesmo correo, reitérase a deficiencia do proceso de limpieza dos equipos usados. O segundo punto, que é a desobediencia das ordes de realizar a limpieza do vehículo ao final da quenda co gallo de evitar averías no mesmo. Dende o día 18 do 9 do 25 do 29 do 11 de 2025, o condutor estuvo desempeñando as funcións prácticamente de formas continuadas nese vehículo. Con data 29 do 9, recibo comunicación verbal por xefe de operacións da empresa adxudicataria Guasterren dos vehículos usados no Departamento de Residuos dunha mala limpieza relacionada coa parte da zona de compactación de residuos, quedando a zona interior de prensado de escotillas laterais cheas de residuos, podendo provocar danos internos, así como a inexistencia de lavado da estrutura exterior do vehículo. Comunícase como resposta de forma verbal que debido ao que o vehículo durante diferentes días encontrábase traballando a dobre quenda, que a maioría dos días pode ser que outros dos condutores non estean a cometer a limpieza. Con data de 11 do 10 do 25 recibo novamente un aviso de comunicación verbal por parte do xefe de operacións da empresa Guasterren dunha deficiencia moi importante de limpieza na referida zona descrita anteriormente, reiterando a posibilidade de provocar grandes danos mecánicos interiores que podería inhabilitar o vehículo un longo período de tempo, así como a necesidade de tomar medidas correctoras. Trasládase de forma verbal na mesma conversa e de forma inmediata que deixaría de usar o vehículo a dobre quenda e quedaría supeditado a un só condutor a fin de aclarar de forma fidedigna ao traballador que estaba a provocar esta situación nese vehículo, coincidindo ata o momento que o remate de cada quenda a dobre de traballo correspondía sempre ao mesmo condutor. E dende o día 21 do 10 do 25, con carácter previo día 19 do 10 do 25, este vehículo estaba a ser empregado únicamente por este condutor sancionado e expedientado. As causas destas infraccións e as causas do expediente disciplinario son desobediencia continuada das tarefas encomendadas de limpieza de vehículo con risco severo de avaría na zona de compactación do vehículo e, segundo, manipulación indebida dos elementos de seguridade no equipo de carga superior de contenedores co gallo desactivados. Creo que escoitei como que era, que se lles daba unhas botas de traballo que non cumplían as medidas de seguridade. Ahora, un traballador que incumple reiteradamente as medidas de seguridade porque pode pôr en risco os propio camión, tamén como a vida dos compañeros ou como a vida de que se cae un contenedor, non pasa nada. E temos tamén un quinto expediente dentro do que é Sumarte que, bueno, pois un traballador que demandou o Concello, neste caso a Sumarte, por vulneración dos dereitos e modificacións substanciais de sus condicións laborais, non? Basicamente, este procedimento, o traballador reclamaba o uso particular do seu vehículo de Sumarte para actividades propias, non? Bueno, dentro do que os feitos probados, isto tamén é outra sentencia judicial, non queda probado que o Concello houbera recoñecido o empregado adscrito ao servicio o uso do vehículo do Concello para fines particulares, máis alá de desplazarse do seu domicilio para razóns que o servicio permitan. Non queda probado que o Concello houvese negociado cos traballadores adscritos aos servicios ou non ser posible un incremento de súa retribución, a cambio que se lles concedía o uso particular do vehículo de empresa sin limitación. Cos gastos a cargo do Concello, nin queda probado que efectivamente houbera recoñecido ese dereito a condición laboral. A empresa, neste caso Sumarte, avisou de que os traballadores deberían, despois da súa xornada, deixar as furgonetas nas instalacións da ETAP. O 1 do 12 do 25, a empresa Sumarte comunica al actor la necesidade y a los trabajadores que desde el momento no está permitido utilizar el vehículo de la empresa para desplazarse dentro del trabajo de sus domicilios y estos al propio centro de trabajo. Esta es la decisión que hace impugnar el procedimiento en los fundamentos de derecho. Aquí lo que dice es que, bueno, pues ya el trabajador no podrá llevar el coche de empresa a su domicilio.
considera que la CMB reconocida derecho a usar prácticamente el vehículo de empresa que habitualmente usa para trabajar. Nunca se tuvo el derecho a usar el vehículo para asuntos personales y para uso particular. Usar los vehículos del Concello con los que presentaba sus servicios para uso libre particular a cargo de los presupuestos del Concello para subvencionar todo gasto que deriva y en compensación por no poder aumentarles el sueldo. Esta declaración, pues por parte del juez, dice que no merece ninguna credibilidad, que se les había reconocido un uso libre de los vehículos para fines no solo laborales, sino personales y particulares, y con todo ello al cargo del Concello, que sufragaría todos los gastos de ese uso, tanto profesional como particular. Le parece una incongruencia y describe que en este caso se asume la decisión empresarial y no impugna el acto. Y por último, lo dice un juez, hay que aplicar el sentido común y las máximas de la experiencia. No es creíble que un concello como el Concello de Arteixo, a través de un concejal, le vaya a reconocer a un grupo de trabajadores del mismo, esto viene ya de antiguo, cuando ya estaba, aún era el servicio municipal, del servicio de aguas, el derecho a utilizar un vehículo del concello de forma particular para su uso libre, sin limitaciones y además con los gastos que ellos conlleva. Esta información es imposible de creer. Esto no lo cree un juez. Es imposible que el juez reconociera esto. Estas condiciones de trabajo con las que la empresa Sumarte mantiene respecto a los trabajadores en el momento de prestar el servicio asumido de aguas, así como otros servicios, ¿no? Muestra también, en este caso, el juez, cuando tuvo conocimiento de la problemática, la directora de Recursos Humanos de la empresa, empezaron a tener conocimiento de que los trabajadores, algunos, se estaban extralimitando en el uso de vehículo y lo empezaban a usar para fines privados, particulares, y no solo para el trabajo, que era acudir a otros domicilios para asuntos personales, llevar a los hijos al fútbol, acudir a la compra, mereciendo totalmente la credibilidad de la testifical de la directora de recursos. Y lo que reconoce en este caso el juez es que esta decisión de tener que depositar los vehículos en el parking de la empresa no implica, a la vista de circunstancias aquí concurrentes, una modificación sustancial porque no hubo condición más beneficiosa en ese sentido, ¿no? Cuando la empresa Sumarte comunica verbalmente al actor que en ese momento no está permitido utilizar el vehículo de empresa para desplazarse al centro de trabajo y a sus domicilios, y desde este al trabajo, debiendo que el vehículo acabar su jornada laboral en las instalaciones de la empresa. Y dice, esta decisión, a mi juicio, queda comprendido dentro del poder organizativo y de dirección y que se toma ante el abuso en el uso de los vehículos conforme a lo tolerado y permitido por la empresa y que no hay ninguna modificación sustancial. ¿Somos nosotros malos? ¿Somos nosotros los que metemos la macheta? Un trabajador despedido por una agresión física y verbal. Despedido. Expediente disciplinario. Es el trabajador de limpieza viaria de Sumarte. El despido también de un trabajador de Sumarte de Aguas ante el incumplimiento reiterado de lo que son las órdenes. Y bueno, pues un expediente disciplinario al representante sindical de la CIGA, en este caso corroborado por un juez, por una sentencia, donde en este caso dice que el expediente disciplinario por agresión a un compañero está bien hecho por el Concello de Arteixo. Un despido, en este caso, de un conductor de residuos por el incumplimiento sistemático de las condiciones de seguridad y el cumplimiento sistemático de las órdenes de limpieza que está dando sus superiores, y una sentencia judicial a favor del Concello ante el uso abusivo de manera particular de los servicios de los vehículos municipales, en este caso por parte de los trabajadores de Sumarte. ¿Somos nosotros los malos? ¿Somos nosotros los malos? Bueno, en primeiro lugar, vou a falar
dos expedientes que nombrou agora o señor alcalde dos traballadores. O primeiro expediente, que era o traballador de Sumarte, a miña pregunta é: agora é malísimo porque o dio o xuzgado? Ou lle decides vos, o xuzgado, que este traballador é malísimo? Porque antes valía o que facía e agora non vale? Agresións agora, despois xa non son tales as agresións. Sabes o que me parece a min a sentencia esa? Un patio de colexio. E sabes por que veñen propiciadas esas comedias? Pola vosa mala xestión, por andar enfrentando uns traballadores con outros, por dar uns beneficios a uns mentras a outros non se lle dan. A culpa é vosa, que deberíades facer autocrítica e non usar o poder para, falando mal, acojonar a xente e decidir de xeito radical sobre a vida das persoas. Sobre o traballador de augas, outro tanto de lo mismo. Ordenes sí, obligaciones tamén, e dereitos, onde quedan os seus dereitos? O traballador insultaba, pero cal era o motivo deses insultos? O bo trato que lle daban a él? Terceiro, traballador representante da CIGA. Palabras de un traballador a outro. Cal é a verdade, cal é a mentira? Se a mí me cae mal unha compañeira de traballo e quero complicarlle a vida, a verdade é bastante fácil. Sentencia que fala duns casos que poden ser verdade ou non, e deixeme expoñer que me podo creer que este traballador sea perseguido por ser delegado sindical, porque a vos todo o que vos molesta o sacades de diante e a veces utilizades métodos que nada se parecen aos legales. O cuarto, despido do traballador de residuos. Este traballador, supostamente, agora fai algo que non debería facer, poñendo en risco a seguridade dos traballadores. A miña pregunta é: estas técnicas para avanzar no seu traballo sacounas o traballador da manga? Ou algún responsable no seu día lle dixo como facelo e antes daba igual, pero agora que coincidencia que parece que hai un interés claro de cargarse a dito traballador? Eu non digo que non haxa que respetar as normas, que haxa que cumprir a seguridade, só faltaría. Pero alguén de hoxe para mañán, un traballador, decide facer todo o contrario que ten que facer para perder o seu posto de traballo? Pois déixeme que dude diso, porque o traballador non tiña ningún interese en perder o seu traballo. O quinto caso, os vehículos do Concello. A verdade, non considero correcto que os vehículos do Concello se usen para cousas que non son uso do traballo do Concello. Eu me pregunto, cantos traballadores deste Concello utilizan vehículos do Concello? Vehículos oficiales para o seu uso e disfrute. Van negar vostedes que isto que digo é a verdade? Porque é surrealista o que pasa neste Concello, cos coches do propio Concello. Despois do que acabamos de escoitar, queda claro que aquí hai un problema de fondo. Non estamos ante feitos illados, estamos ante unha forma de gobernar que tras 15 anos foi normalizando prácticas que nunca deberían ter cabida nunha administración pública. Porque a realidade é que a xente ve o que pasa e a xente percibe perfectamente que tanto o emprego público do Concello como da empresa pública Sumarte están rodeados do enchufismo, que isto acabou converténdose na práctica nunha auténtica axencia de colocación de persoas afíns ao Partido Popular, ben sexan familiares, amigos, coñecidos, militantes, sempre os mesmos nombres, sempre o mesmo entorno. E cando isto ocorre, xa non estamos falando de casos puntuais, estamos falando dunha percepción xeneralizada na rúa. E isto é demoledor para calquera institución, porque isto non vai de erros, vai dun sistema no que cada vez máis parece importar máis a quen coñeces que o que vales. E, mentras tanto, pídeselle a xente que confíe, que todo é legal, que todo funciona correctamente, pero a realidade é que a confianza está quebrada e iso non se arranxa con palabras. Isto non pode seguir así, non pode seguir un modelo baseado na desconfianza, na opacidade e na presión aos traballadores. Un Concello non pode funcionar así, non pode funcionar desde a presión nin desde o medo imposto aos traballadores. Permitídeme que me dirixa directamente aos traballadores e traballadoras municipais. Non estades sós. Sabemos o que está pasando, sabemos das presións e do que supón levantar a voz nestas condicións. Non teñades medo, non dobredes a cabeza ante quen pretende impoñer o silencio, porque unha administración pública non pode contribuirse sobre o medo nin sobre o sometemento. Nós estamos con vos e hai moita xente neste Concello que tamén o está.
Un concello ten que ser un exemplo de legalidade, de igualdade e de honradez, e hoxe, por desgracia, non o está sendo. Porque aquí xa non valen medias tintas, ou se cambia radicalmente a forma de gobernar ou teremos que cambiar a quen goberna. E nós témolo moi claro, hai que cambiar a quen goberna, porque as prácticas non van a cambiar por si soas, levan anos instaladas e forman parte dunha forma de facer política. E a única maneira de acabar con isto é cambiando o goberno. Porque Arteixo merece moito máis, merece un concello limpo, transparente e ao servicio de toda a veciñanza. E niso é no que nós estamos a traballar cada día, en construir unha alternativa, en chegar a cada recuncho e en abrir unha nova etapa para Arteixo. Moitas gracias. Sí, está claro. Vostede empezou a facer aí unha relación de expedientes disciplinarios, pero acabou cunha pregunta: son vostedes malos? Pois, claro, é responsables tamén. É responsables tamén, porque non lles interesou poñer máis procedimento nestes asuntos. Evidentemente, se vostedes pararan desde un principio as accións que supostamente din que están mal e que chegaron a todos estes despidos, evidentemente, se vostedes pararan iso, pois ao mellor hoxe en día teríamos a plantilla ao completo. Vostedes, por tanto, son responsables. E son responsables porque, ademais, o oscurantismo, e non vou entrar a valorar sentencia a sentencia, o oscurantismo do que practican está claro, porque cando comunican e din, isto non se debe, pode ser que non se deba comunicar ao comité de empresa. O sea, a touro pasado, como se soe decir. Política de feitos consumados. Non. Mire, se vostedes foran de boa fe, se vostedes foran e actuaran de boa fe, antes de que sucederan estos despidos, o comité o sabería, como pasa neste caso do traballador dos residuos. Entón, non me veña por aí. Ademais, acaba de plantexar de que un xuez non vai a valorar estas cousas e tal. O sea, vostede decide tamén o que un xuez vai a valorar no futuro? Oi, vamos a ver. Ou coñece os xuíces e fala con eles habitualmente, ou o máis normal é que non o saiba. E tamén volvendo a incidir en que un traballador levou un coche municipal, eu opino igual que Noelia, neste caso. Existen coches municipais, non vou dicir case o servizo da xente do Concello, pero sí que se utilizan habitualmente fora de horario e non para cousas municipais. Entón, vostede empezou aquí a señalar todo isto, pero do que realmente estamos falando, estamos nun sistema de xestión do persoal do Concello. E evidente, esta xestión non é plausible ni moito menos. Por tanto, si son vostedes os malos da película. Vostedes son os que teñen as maneiras de actuar e por iso yo dixen na primeira intervención, vostedes sí que teñen que actuar parando as cousas desde o principio. Antes de que as cousas vayan a máis entre un traballador ou o seu capataz, sí que vostedes teñen que poñer cartas no asunto e dicir, oiga, aquí vamos a solucionar os problemas porque isto é polo ben de todos. Polo ben de todos. Por tanto, sí son vostedes os malos e os responsables. Cousa que os xuíces non van entrar nese tema, evidentemente, porque os xuíces contemplan os feitos e actúan, non? Pero, políticamente, sí son vostedes os malos e os responsables. Entón, a ver, eu creo que queda todo dito xa. Queda todo dito. 5 expedientes disciplinarios nos que vostede empezou a sonsacar os porqués, pero, evidentemente, vostedes, si, como dixen na primeira intervención, si negociasen, se falasen,
se dialogasen como un político debe facer, isto non sucedería. Isto non sucedería. E hasta aquí chegamos, non? Con todos estes temas. E, evidentemente, podemos falar dos procesos de selección, podemos falar de moitas outras cosas que atinxen a como se xestiona o personal. Podemos falar das gratificacións, da productividade, podemos falar das horas extras, podemos falar de moitas cosas, pero nos levaré aquí horas e horas. Porque todo isto tamén se comenta, tamén se comenta. Podemos falar de 1000 casos, e a xestión aí é, como dixo Noelia, o enfrentamento entre traballadores tamén. E iso non é plausible para un goberno local por moita maioría absoluta que teña. E, por tanto, póñanse as pilas, negocien, falen, dialoguen, pero se hai que votar a un traballador por unha negligencia, vostedes son os primeiros responsables. Vostedes son os primeiros responsables. Nada máis. Sí. De verdade que despois de sacar aquí temas tan graves nos procesos de selección, tan graves con relación ao proceso de subrogación, vostedes só ten que falar dos despidos. Vostede ven aquí solo a falar de despidos e non falar cos representantes dos traballadores do Concello, Comité de Empresa, aquí sentado, e vostede nin unha sola palabra do proceso de subrogación que manda a empresa privada a 4 traballadores. Nin unha sola palabra. Nin unha sola palabra para falar dos procesos de selección. Nin unha sola palabra. Nin unha sola palabra para falar dos problemas que teñen os servicios deste Concello. O do lixo, por exemplo. Falar mal dos traballadores, pero non falar de todos os problemas que teñen e cal son as vías de solución. Cando levamos xa prácticamente 1 ano e medio detrás de buscar solución a esos problemas. Detrás dos problemas que ten a empresa Sumarte. Aí xa non falo de procesos de selección, porque daría vergonza e todo o mundo sabe o que está pasando nesa casa. Xa inicialmente co seu gerente, membro destacado do Partido Popular de Coruña dende sempre. Pero vostedes só que ven aquí a hablar de despidos. É o único que lle preocupa é do uso dos vehículos. Ese é o problema. O sea, que un traballador de Sumarte, que todos en Arteixo sabemos que os traballadores da auga tiveron sempre a disposición os coches, o sabemos todo Arteixo, porque tamén se lles chaman no seu retén cando están na casa. Cando un traballador de Sumarte, de augas, está na casa, lle chama ao Concello e collía o coche porque xa o tiña. Pero iso era permitido polo grupo de goberno do Partido Popular que leva gobernando 15 anos. E que pasa? Que vostedes de repente dicen non se poden usar os coches. Eles, pois, deixan de usar os coches, pero dicen, a mí me están quitando un pago en especie. Eles argumentan eso. Poden estar acertados ou non estar acertados, pero o que reivindicaba un traballador de Sumarte dicindo, me sacáchedes un pago en especie, entón vou a reivindicar por isto. Perde, me parece moi ben. Pero quere vostede falar do uso de vehículos do Concello en mans privadas? Quere falar disso, de verdade? Pode preguntarlle o concejal Pena, o que fai co coche no vehículo, que o sabemos todos en Arteixo. Pregúntelle el a onde leva o vehículo. Si, a traballar non. E igual ir a facer algunha afición persoal tamén. O seu capataz de residuos a onde leva o vehículo. Si? Pregúntelle a onde leva o vehículo o capataz de residuos en moitas ocasións. O intendente de policía. Por que anda un vehículo ele e o resto non? Mire, se queren falar de cuestións deste tipo, podemos falar. Pero vostede, fíjese, vostede só fala de despidos. Porque hai un dito que se dice históricamente, que se dice que excusatio non petita, accusatio manifesta, é que vostede repetiu hasta a infinidade eso de representante sindical, delegado da CIGA, representante sindical, delegado da CIGA. Por que o fai, señor alcalde? Por que o fai? Porque vostede o que quere é solucionar un problema sindical cos traballadores dos residuos e os traballadores de Sumarte por vía da man dura. E vostede o sabe todo Arteixo. Todo o mundo que anda por Arteixo coñece o traballador que denunciou o delegado da CIGA, pero se vai pola calle dicindo que vostedes lle obrigaron a facer esa denuncia, o dice polos bares, esa persoa que, por certo, é interventor do Partido Popular en todas as eleccións. Sí. Eu vin o expediente, Vin o expediente como incuaron e dá vergonza. Dá vergonza, non hai probas,
non hai testigos, vostedes non queren aportar as cámaras, o informe médico non di que teña ningún tipo de problema, pero sí, é certo. O juzgado sexto non lle dá, a sala sexta non lle dá razón ao delegado da CIGA. Por certo, nunha sentencia que non é firme, que vai ir ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que non é firme. Pero vostede ve aquí a falar do delegado da CIGA, do despido deste novo traballador do servizo do lixo, que non tiña tracha, non tiña ningún tipo de tacha no seu expediente. De repente pasa de non ter tacha a un despido. E pasa de ser un traballador normal a ser un traballador que pouco menos que puxo en risco a seguridade nacional. Entendo que tería costas, que faría cuestións que non están acorde á lei. Pero, hombre, pasar de nada a un despido me dá a sensación de que é un pouco desproporcionado. En búsqueda de que, señor alcalde? En búsqueda de poñer firme a todos os traballadores do lixo, co cual vostedes non se sentan a negociar nin as súas condicións laborais. Eu yo decía, hai xa unha sentencia do Tribunal Supremo que dice que hai que ter 12 horas de descanso que está encima da mesa. Eles reclaman eso, reclaman que non lles dan nin siquiera, lles facilitan poñer as súas 15 días de vacacións nas datas que les queren. Pero están falando de cousas básicas de primeiro de relacións laborais, pero vostedes non queren facer absolutamente nada. Están falando de temas de seguridade, porque a vostedes lle preocupa moito o joystick. Pero cando un delegado, con un traballador, se nega a conducir un camión que non está en condicións, eso non lle preocupa. Ou cando os camións van completamente excedidos de carga. Porque está no informe que presentou o capataz cando vostedes sancionaron o delegado. Un informe no cual figura continuos viaxes dos coches excedidos de carga, coa falla de seguridade que eso ten. Pero iso non lle preocupa ahora o joystick. E a limpeza dos vehículos, que, como antes decía, vostedes nin sequera teñen preparada a parcela para ter un sitio de limpieza axeitado para tantos conductores, tantos camións e tantos operarios. Pero iso non lles preocupa. Vostede non busca solucións. E nós o que lle vinimos aquí para dir é solucións. En vez de expedientes disciplinarios, sentarse. Hai un comité de empresa, séntense a buscar as solucións aos problemas que ten os traballadores do lixo. Porque eu cando os escoitei cousas normales e habituales que pedimos todos os traballadores que traballamos en moitos casos a turnos. Eu traballei moitísimos anos a turnos. O seu descanso semanal, as súas vacacións, a súa saúde laboral, que se respeten os seus dereitos, que non os traten mal, que non os insulten, porque aí podíamos chegar moito máis alá, moito máis alá de como se lles trata os traballadores como se foran esclavos en vez de ser traballadores. Pero vou repetir, vostedes nin unha palabra de subrogación. Mandan vostedes a 4 traballadores arbitrariamente aos que vostedes lles deu a gana a unha empresa privada, que é como un despido, vamos a chamarlle que prácticamente é así. Sin falar co comité, sin negociar co comité, sin falar con eles. Non lles comunicaron nin que os van a mandar a empresa privada. O que pedimos é, por favor, vostedes puxeron en marcha un plan de ordenación dos recursos humanos. E eu o leín. E pon aí claramente que calquer tipo deste tipo de cuestións que se vai a negociar co comité de empresa. E vostede sempre luciu que apostaba polos servicios públicos e que non iba a someter a naide a un proceso traumático como este. Coas limpiadoras no seu día, cos da limpieza diaria, e agora resulta que mandamos a 4 traballadores cuns criterios que, home, máis que sospeitosos, utilizar paternidades, baixas laborales, problemas de saúde dos traballadores para decir este é o elexido por isto. É dicir que non están formados cando vostede non lles dá a formación que podría ser axeitada. E nin tan sequera busca un sistema de recolocación neste concello que ten déficit de operarios en moitos sectores, por exemplo, o lixo. E colles os 4 traballadores a dedo e dice vostedes a calle, porque son o amo e o señor do concello e aquí que manda son eu, son propietario do concello e vos vou mandar a empresa privada. Un deles cun proceso de selección que tuvo que presentarse e pedir unha excedencia noutro concello fai 8 meses. Lle fai facer o examen e 8 meses despois o manda a privada. Pero vostede cree que isto é serio, pero vostede non ten nada que decir. Co comité de empresa diante. Absolutamente nada que decir. Falar dos despidos e dun proceso judicial ganado por utilización dos vehículos de Sumarte. Iso é todo o que nos ten que poñer encima da mesa. Mire, cando se xoga con prego da xente, por parte daqueles que representamos o pueblo, que non somos donos deste concello, estamos aquí de paso, estamos os anos que nos voten os cidadáns, pero acabaremos saindo como todos á rúa, somos veciños
do noso Concello, cando se pon en xogo o traballo da xente, das familias, se está xogando algo moi grave. Tanto no acceso, porque falaba antes do proceso da vixiante medioambiental, que todos sabemos que había unha interina aquí que levaba ejercendo ese traballo xa durante 9 anos, e curiosamente se pon en marcha un proceso un tanto curioso no cual pois acaba ganando unha persoa cunha nota, sabemos todos, moi sospeitosa, non? Porque se todos os aspirantes, entre eles unha persoa que levaba ejercendo o posto durante 9 anos saca un 3 e outro saca un 18,5, pois xa sabemos todos o que pasa, non? Neste Concello nadie se vai asustar como eso, pero cando poñemos en dúbida e xogamos cos empregos, tanto na entrada como nos despidos, estamos xogando un xogo moi feo e moi problemático, que é respetar a cidadanía, que ten familia, que ten fillos, que ten pais. É o único que pediría que xa, eso estaba dentro dos acordos e que vostede dese marcha atrás, que se sentase cos traballadores. Eu creo que non están a pedir nada irrealizable, que se negocie con eles, que se negocie tamén cos traballadores de Sumarte, porque vostede falaba aquí do despido tamén de Sumarte. Eu non coñezo o expediente, porque nin se nos facilitou, os conselleiros nin sequera se nos informou de que se despedía. Tuve que preguntar neste último Consello de Administración se se despedira a un traballador, porque os coitara evidentemente por aí. Pero vostede sabe tamén a situación na que están os operarios de Sumarte, o sabe perfectamente, os operarios de augas, neste caso, tamén os de limpieza viaria, pero neste caso os de augas. Vostede está subcontratando absolutamente todo, o preguntei no último Consello, ahora saca un contrato novo para o mantemento das instalacións de augas que antes, en teoría, facían estes traballadores. Entón, para que fixemos ese proceso de remunicipalización, señor alcalde? Estes traballadores que condicións teñen? Que teñen que facer, que non teñen que facer? Como fan o seu traballo? Está regulado o retén, que vostede di? E que acusan? Está regulado? Porque non está regulado o retén. E os traballadores non se lles compensa o retén que fan. E, por certo, hai aquí faltas graves detectadas por Inspección de Traballo que trouxen o estropeleno porque non se respeta a xornada laboral de todo o ano. E vostedes non fan nada. Eso sí, despiden a un por decir que non quere facer o retén. Que é normal que non quera facer o retén, porque non se lles paga por facer o retén. Ni se busca unha solución para aplicar ese retén, que en todas as empresas, na miña empresa, se paga un retén. Cando un traballador está na súa jornada libre e está de retén, se lle paga unha cantidade e se acude outra cantidade. Está regulado en multitud de empresas, pero vostedes non queren facer nada, mau dura, e intentar ir apartándos e privatizando o servicio, porque o que están facendo con Sumarte e auga é un saco sin fondo que ten moitísimos máis gastos, que vostede nos dixo que a auga vai ser unha gestión maravillosa, o que está facendo é un gasto ingente en cuestións que antes incluso facían os propios operarios da empresa daquella augarse. Eu volvo a repetir, hai posibilidade de buscar acordos, sobre todo non por nós, sino polo comité de empresa, séntese a falar da subrogación, busquelle unha solución. Hai fórmulas de recolocar e formar estes traballadores para que vayan a outros lugares do Concello sin ese trauma de ter que abandonar a empresa pública sin facer nada. E, de verdade, séntese a falar cos traballadores, tanto cos seus representantes sindicais de Sumarte, que, por certo, non teñen posto en marcha nin sequera os órganos, nin as canles de comunicación cos sindicatos, e tamén cos traballadores do lixo, porque, volvo a repetir, eu cada vez que os escoitei non están reivindicando nada anormal, son cuestións básicas de seguridade, de saúde, de xornada laboral, que creo que serían solventables se o Concello se toma en serio a situación que está a vivir e vostede non xoga as amenazas, os despidos, vos vou a mandar para a privada, vou vos despedir e queixarse continuamente de ter unha plantilla, moitos deles de baixa, porque vostede o di aquí claramente, como non vayan a estar de baixa? Teñenlle medo. Teñenlle medo, joder. Están de baixa porque vostede os somete unha presión psicológica bestial, por eso están de baixa. Non se ría, señora Amado, non se ría. É por eso, claro que é por eso. Porque non se lle respeta as súas condicións laborais, porque están moi ben gobernar e ganar un pastizal como ganan todos vostedes, con familiares e amigos todos postos a dedo por aí. Pero están para conseguir o sueldo, o seu salario, nada máis, para alimentar as súas familias, sabe? E, por lo tanto, non dé a cabeza, porque, mire, vou calar, porque quizás ou se lle pode quentar a boca, pero non é cuestión de risa, porque o traballador despedido ten familia, e ten que comer todos os días, igual que vostede, sabe? E non gana 50.000 euros como gana vostede, vale?
Entonces, polo menos, un pouco de respeto aos traballadores deste Concello que están aquí para facer un servicio público e para axudar aos habitantes de aquí. Nada máis. Bueno. ¿Saben cuándo se inició el proceso de remunicipalización y subrogación de los trabajadores del servicio de residuos del Concello de Arteixo? ¿Cuántos votos a favor tuvimos? Por parte de la oposición. 0. Ninguno. Nadie, cuando se inició en el año, creo que fue el año 2016-17, la situación de subrogar a los trabajadores de la basura para el Concello, nadie nos apoyó. Si no tuviéramos mayoría absoluta, ustedes no estarían aquí en el Concello. Si el Partido Popular no hubiera votado a favor de la subrogación, en este caso porque no hubo el apoyo por parte de la oposición, no estarían aquí. No estarían aquí. Hai un terceiro turno de palabra? No, es la última intervención. Claro, vostede acaba. Claro, es que es así, es que la norma es así. Yo acabo, si me dejan acabar, yo no tengo ningún problema. Es más, no solo fue complicada la subrogación, que además la subrogación de los trabajadores, en este caso, fue un hecho importante en el sentido que levantó un precedente y una sentencia judicial en el sentido que nos dio la razón y nos reconoció cómo había que hacer la subrogación de los trabajadores. No solo es la subrogación de los trabajadores, que en aquel momento eran 12, 13 o 14 trabajadores, sino que después se incrementó la plantilla hasta 21 trabajadores. Y siempre, nunca tuvimos el apoyo, en este caso, de la oposición, lo que los defienden ustedes ahora. Nunca. Es más, en el año 2013, cuando fue la subrogación de los trabajadores de la basura, los trabajadores del agua, ¿sabe lo que votó el Partido Socialista y el Bloque Nacionalista Galego? En contra. Cuando ustedes están hablando de los trabajadores del agua, los expedientes disciplinarios, si fuera por ellos, no estarían, en este caso, como trabajadores municipales. Es que no estarían. ¿Que vienen aquí ahora a hacer? Bueno, yo ya, en 15 años que llevo, esto para mí queda para... 15 años que llevo, esto quedará para los anales de la historia. Cuando, en este caso, Noelia, la concejala no adscrita, y cuando se habla de la sentencia de un juez, dice que é unha sentencia dun patio de colegio. Gravísimo. Le están diciendo a un juez que está haciendo una sentencia de un patio de colegio. Sí, impresionante. Pero bueno, claro, vale, venga, yo estoy en mi turno de intervención y no tengo ningún problema en acabar si me dejan un poco explicar, ¿eh? Bueno, yo sigo mi intervención. Claro, no es la cuestión de que el uso del coche particular, es que nos llevó al juzgado el trabajador de Sumarte para seguir reclamando el uso particular del coche. Nos llevó al juzgado para ir a la compra, para llevar al hijo a la fútbol y para... Pois en parte ten razón, porque se el non pode ir á compra nin ao fútbol co fillo, outros non poden ir ás tabernas cos coches oficiales, nin cos coches do Concello, non? Continúo. No estaba de retén. Martín, no estaba de retén. No estaba de retén. Es que lo que se reclama es el que no se hace de retén. No es verdad, ¿eh? Claro, si en este caso a nosotros, ante una agresión física y verbal, el Concello no puede hacer nada, ante, en este caso, a la agresión a un compañero, por muy representante de la CIGA que sea, no se puede hacer nada ante el incumplimiento reiterado de las órdenes de seguridad y el incumplimiento reiterado de, en este caso, las condiciones de limpieza, no se puede hacer nada,
Vale. Pues a lo mejor no es el modelo nuestro. Pues tendrán que gobernar otros. Cuando se le exige a los trabajadores, y que en este caso la gente y los vecinos de Arteixo tienen que saberlo, cuando se les exige exclusivamente que cumplan su jornada de trabajo, que hagan su trabajo, que vengan aquí a trabajar, nada más. Cuando se les pide, se les exige, es sus derechos y sus obligaciones, es su trabajo. ¿Es este grupo del gobierno el que lo hace mal? Oiga, venga usted a trabajar, utilice lo que es el camión, utilícelo con las medidas de seguridad correctas y después de hacer su trabajo, en este caso, limpie el camión. ¿Y los trabajadores nos tienen miedo? No, tenemos miedo nosotros. Y lo decimos aquí públicamente. Tenemos miedo nosotros, este grupo de gobierno, la gente responsable del servicio, porque cuando le dices a un trabajador, por favor limpia, pues que no limpia. O cuando le dices a un trabajador, o miedo de que haya una agresión o más agresiones en el futuro. Sí, es que se tiene miedo. Se tiene miedo al cumplir, al pedir el concello cumplir, que un trabajador cumpla con sus obligaciones. Sí, vale. Yo intento acabar, yo no tengo ningún problema. Oye, este es un pleno, no es, de verdad, esto no es un debate, esto es un pleno. Debátela, de verdad, debate la oposición. Debate la oposición. Sobre el tema de los jardineros. Sí, una hora después. Mire, en el tema de los jardineros, primero, que se está negociando. Se continúa la negociación. En el tema de los jardineros es un tema que está en la propia mesa de negociación. Que después de haber subrogado aguas, lo que es la limpieza viaria, basuras, que ahora vengan ustedes y que nos acusen a nosotros. El servicio de jardinería, el 95% del servicio de jardinería que se hace en este concello está externalizado. El 95% del servicio. Lo hacen empresas externas que empezaron a funcionar con el Partido Popular, que empezaron a funcionar cuando estaba gobernando el PSOE, porque cuando gobernaba el PSOE también se externalizaron los servicios de jardinería y que en este caso se procede de el 95% de los trabajos que se están realizando en empresas, es de verdad, es que es indignante, y esto se lo pueden decir a cualquiera, es que escuchen de que se va a despedir a un trabajador en el caso de una subrogación. Es que eso es mentira a la gente. Se les da la posibilidad de subrogarse, como hay múltiples procesos de subrogación no es en este concello, al revés, en concellos gobernados por ustedes. Y estamos hablando de 4 jardineros, de los cuales uno lleva más de 2 años y pico de baja. Operarios. Sí, es 4 jardineros, de los cuales uno lleva más de 2 años y 3 meses de baja, que no sabemos si se va a incorporar o no. Tiene una situación complicada, una situación de salud complicada. Y estamos hablando, por favor, de verdad, es que esto no es Finisterre, por favor, esto no es Finisterre. Venga, por favor, continuamos, por favor. Tiene su representante está aquí, ya ha hablado, ya ha intervenido. Por favor. Continuamos. Vale. Continuamos. Bien. Lo vuelvo a decir, y de los 4 trabajadores, hay trabajadores que se van a subrogar. Que no tienen ningún problema por subrogarse. Y todo este procedimiento... A ver, lo vuelvo a decir. ¿Cómo puede decir eso? Hablo con ellos para preguntarles si es un problema. Hablo con el comité. Si el comité unánimemente se pone en contra, será que habrá algún problema. ¿Cómo que no hay ningún problema? ¿Me dejan continuar? Mirad, el expediente, en este caso de subrogación y el expediente de externalización del servicio, no parte de este grupo de gobierno. No parte. Parte del propio servicio. Parte del servicio municipal. Parte de los superiores, en este caso de los jardineros, que hacen el informe.
y parten con las limitaciones que hay, con la situación que están viviendo y con el trabajo que está realizando. Y no se despide a ningún trabajador, no se manda a ningún trabajador a la calle, no se queda nadie sin trabajo. No se queda. Ahora, ante la situación, y es verdad que hay informes complejos en donde en la exposición de motivos, refuerzo de la plantilla en épocas. Aquí hay, para un concello y para una administración, es muy difícil que cuando hay un trabajador coge la baja, que haya una sustitución inmediata. Pero en el caso de este servicio es que está de baja el titular, está de baja el sustituto y está de baja el sustituto del sustituto. Entonces, como comprenderán, ¿qué capacidad tiene un ayuntamiento ante esta situación de cubrir cuando ya es un servicio que el 95% se está haciendo de manera externalizada? Y luego, no es este grupo de gobierno, es el jefe de servicio, donde habla de una situación que es muy importante, donde habla de los rendimientos del trabajo. Estamos en una administración y en esta administración hay que velar por, en este caso, pues, el rendimiento del trabajo. Y lo dice, no lo dice el grupo de gobierno, lo dice un técnico municipal, su jefe superior, y dice que el rendimiento de trabajo referidos, en este caso, en el servicio prestado de forma indirecta, son 33,13 metros hora año. Prestado de manera indirecta. Y prestado por el personal municipal son 11,71. Hay 3 veces mayor rendimiento en una prestación indirecta que en una prestación por el servicio de personal. 3 veces más. Un trabajador en una empresa externa trabaja o da un rendimiento 3 veces más que, en este caso, el personal que presta este servicio municipal. No lo digo yo, no lo digo yo. Lo dice el jefe superior, en este caso, de... Bueno. Procedemos a la... ¿Qué hay que proceder? Bueno, a ver, en principio, en el punto del orden del día... Nos teríamos unha explicación das contratacións últimas destas que cantan pola súa forma de contratar e de vínculo que teñen con vos. Nosotros, durante estos 15 años, se han hecho 405 procesos selectivos. 405 procesos selectivos, donde han participado los representantes de los tribunales, son funcionarios de carrera, con plaza fija, que actúan con total independencia y autonomía. Y si alguien quiere cuestionar un proceso selectivo, tiene, en este caso, oye, todos los procesos selectivos llevados a cabo por el Concello cumplen escrupulosamente con las normas respecto a las publicaciones, designación de tribunales, plazo, actuaciones de exámenes a los temarios. Cualquier aspirante que crea que se está vulnerando sus derechos debe recurrir primeramente en vía administrativa y se lo dé en vía contenciosa. Estamos hablando de representantes de tribunales que son funcionarios independientes y autónomos. Es decir, ustedes cuando están hablando de estas cuestiones no están hablando contra nosotros, están hablando contra los funcionarios de carrera que se presentan a los tribunales. Procedemos entonces a la votación de los puntos presentados. ¿Votos a favor? ¿En contra? Levantamos la sesión.